Son o último ser humano que vai quedar sobre este planeta. O humanismo é o orgullo de ser parvo. O meteorito somos nós. O meteorito somos nós. Oh my God. O meteorito. Vou quedar eu só. Ides ser testemuños da desaparición da vosa propia especie. Eu seino. A terra é plana, Eratóstenes, non sabías? Vou ser o último falante de galego. Os cúmulos son esas nubes coas que nos embobamos vendo figuras. Figuramos que vemos cousas nelas. Caras, corpos, cabalos ao galope. Son nubes figurativas. O último falante de portugués. Nubes como cuadros de Rubens. O último falante de catalán. Núbols como cuadros de Rubens. Eu vou empezar a estudiar inglés para ser tamén o último falante de inglés. Ás veces penso que o meu corpo é un corpo barroco. Teño un corpo de Cristo de José de Rivera. Por iso, nunca poderei ser nube. Como todos imos desaparecer, eu un pouquiño máis tarde que a vos, estes 17 poemas con algunhas digresións e música, bueno, música espectacular de Marta, non ten sentido ningún. Os actos poéticos escenificados por un individuo abocado á extinción son, se cadra, os actos máis estúpidos que un individuo abocado á extinción se pode permitir. Así que, de alguma maneira, é absurdo estar aquí. Aínda así, vamos alá. Un día calquera desaparecerás. O meteorito somos nós. No recuncho dunha galaxia de tamaño medio, nun sistema planetario que orbita arredor dunha anana amarela, o terceiro planeta en distancia á súa estrela é un planeta deserto. O meteorito somos nós. Meteorito somos nós. Child, every mother and father, every inventor and explorer, every saint and sinner in the history of our species lived there.